Eu vou vos a presentar chamame Óscar. Moitas gracias por estar aquí tan tarde. Vos a presentar un paquete de R que desenvolvín durante a miña tese de doutoramento en colaboración con Javier Roca Pardiñas, Carmen Cadarso e Francisco Gude. É un paquete para estimar rexións de referencia bivariadas condicionais con aplicación a diagnóstico clínico. Entón, vou empezar polo principio, o diagnóstico de enfermidades. A maioría das enfermidades diagnostícanse mediante marcadores continuos e para interpretar isto necesitamos un intervalo de referencia para poñer o resultado nun contexto, non? Isto sería un exemplo de intervalo de referencia. Se caes dentro estarías, supónse que estás sano, e se caes fora, pois vai haber maior investigación por parte do médico a ver que problema podes ter, non? Asociado a este concepto temos a curva de referencia, onde estimamos o intervalo para axustado polos valores dunha covariable, non? Teríamos un intervalo con amplitudes distintas para cada valor da covariable e non sería o mesmo ter este valor con 20 anos que con 60, por exemplo, non? Isto cubre bastante ben o caso dun solo marcador, sen embargo, hai enfermidades e procesos clínicos que teñen dous marcadores moi correlacionados que non ten sentido interpretar de forma independente, non? A interpretación independente das probas correlacionadas van a darnos menor especificidade, é un problema estadístico de comparacións múltiples, pero ao mesmo tempo podemos perder sensibilidade ao facer unha interpretación univariada. Por exemplo, aquí podemos ver como a rexión de referencia sobre uns datos correlacionados detecta puntos extremos que non detectan pois a interpretación univariante representada por estes dous intervalos de referencia, non? Cousa que cando non están correlacionados daría igual, pero cando existe correlación sí que vemos diferencias. Ademais, existe na práctica clínica a necesidade de que esa rexión de referencia cambie cos covariables, dado que a distribución conxunta dos marcadores pode verse afectada por condicións como a idade, non? Por exemplo, aquí temos unha mostra de datos do estudo EGIS. É un estudo feito en población xeral do Concello da Estrada, e temos aquí dos marcadores da glucemia moi correlacionados, que son a glucosa en axunas máis o porcentaxe de hemoglobina glicada, que as dúas se usan para diagnosticar diabetes, e vemos como para 20 anos aquí os valores están nesta esquina de aquí, e como para 80, pois os valores teñen outra distribución moi distinta, non? Entonces, para caracterizar na población san que é normal e que non, pois necesitaríamos unha rexión para os 20 anos, é unha rexión tamén para os 80, non? Que cambie un pouco a idade. O modelo matemático que propoñemos é un modelo que é bastante sinxelo, simplemente pois, temos unhas covariables, pois ser continuas, binarias, como sean, unha resposta bivariada continua, que vai ter correlación, e esta resposta vai a depender dun vector de medias que depende das covariables, dunha matriz de varianzas covarianzas e duns residuos. A matriz de varianzas covarianzas recolle tanto a variabilidade de cada unha como a correlación entre elas, e temos uns residuos que asumimos que son independentes, de media cero, varianza 1 incorrelados, según a función de densidade coñecida, non? O modelo está completo mediante a estimación das efectos covariables sobre os seus parámetros, sobre as medias, as varianzas e a correlación, que se van a estimarme con un modelo GAM. Para parámetros con restricción temos un algoritmo Newton-Raphson modificado para ter unha estimación correcta da varianza e correlación, e mediante a remostraxe dos residuos podemos estimar intervalos de confianza, non? A rexión finalmente ven dada por esta fórmula, unha rexión condicionada a X, pois ven dada polos valores de X o efecto que teñan sobre as medias e a matriz de varianzas covarianzas, e un R tau que é un pouco ao detalle bonito do modelo, que é unha rexión estimada sobre os residuos que contén os residuos cunha probabilidade dada, non? Basicamente o que facemos é obter uns residuos que están estandarizados, obter sobre eles un estimador de densidade tipo kernel e buscar o contorno desa densidade que conteña un 95% dentro, por exemplo, o porcentaxe que queiramos. E despois, co valor das covariables, podemos obter esa rexión para distintos casos. Esta rexión, para poder calcularla dunha forma eficiente, necesitamos, como en todas as estimadores de densidade de tipo núcleo,
acertar ben ca ventá, dado que pois dunha ventá tipo plugin a unha ventá que é un método que propoñemos nós, vamos a encontrar diferencias sobre todo na cobertura. A plugin tende a sobreaxustar, tende a facer estas convolucións así, estas sobreaxustes, e a nosa proposta tende a facer rexións máis suaves. Non? Vamos ver xa o código. Vamos a ver que é un código moi sinxelo, con un par de funcións podemos perfectamente aplicar o paquete para a estimación en clínico. Vamos primeiramente a axustar o efecto das covariables sobre os nosos marcadores, que é a función BIMREG, que estima os efectos das covariables nas medias, nas varianzas na correlación, e sobre ese obxecto vamos a aplicar BibRegion, que o que fai é sobre os residuos dese modelo estimar a rexión. Non? Despois temos outra serie de funcionalidades, funcións S3 como Summary, Summary Boot, Predict, Plot, etc., que podemos aplicar sobre estes modelos para facer gráficos, predicións, etc. Aquí temos un exemplo sobre os datos da diabetes. Que faríamos? Bueno, pois en primeiro lugar, pillar os pacientes sans, porque a rexión de referencia necesitamos saber como son os pacientes sans. Veríamos como cambian os marcadores coa variables que nos interesen, neste caso a idade, pois vemos a glucosa basal ou a glucosa en ayunas en función da idade, a súa media, a hemoglobina en función da idade, despois aquí virían as varianzas, como cambia a variabilidade da glucosa ca idade, como cambia a variabilidade da hemoglobina, finalmente como cambia a correlación entre elas coa idade. Todas estas ecuacións van a incluir nunha lista de fórmulas que se elevan pois a función BIMREG, non? Onde se fai o axuste. Onde lle daríamos a fórmula, esta lista de 5 fórmulas, e lle poñeríamos os datos sobre o que axustamos. E ca función SummaryBoot o que facemos é, mediante Bootstrap, dar uns intervalos de confianza dos efectos da idade axustados. Non? Por exemplo, aquí pois, veríamos que a media da hemoglobina basal aumenta moito ca idade, hasta os 60 anos que se estabiliza, pasa algo semellante ca media da hemoglobina glicada, e a correlación, non sei se aprecia aquí ben, a correlación entre ambas tamén ten certas diferencias entre os pacientes máis novos e os pacientes máis maiores. Non? Por así decirlo, os pacientes máis novos teñen menos correlación entre os marcadores que aqueles pacientes da maior idade. Este é o primeiro paso da estimación do modelo, que é ter en conta que variables teñen efectos sobre os marcadores, e despois xa podemos pasar a calcular a rexión. Usaríamos a función BibRegion, que vamos a aplicar sobre o axuste. Temos aquí un parámetro da H-Choice, que é para escoller a ventá do estimador tipo núcleo, do estimador da densidade, e un tau onde poñamos a nosa cobertura. Non? Neste caso é HCOF, que é unha ventá que escollemos por un método noso para optimizar a cobertura. Podemos, aquí está o output que sale desta primeira función, onde vamos a ver distintas ventás, empeza pola plugin e vai aumentando pouco a pouco, e vemos como cambia a cobertura. Aquí, pois, intentamos chegar a este 95% e acabamos quedando aquela ventana que nos dé unha cobertura máis próxima ao 95%. Se facemos un plot desta rexión, vamos a ver os residuos estandarizados. Isto dános unha idea de por que os pacientes están fora ou están dentro, pois están neste cuadrante, teñen os dos marcadores elevados, se están neste teñen o primeiro baixo ou o segundo alto, ambos baixos, e neste caso pois sería o primeiro alto e o segundo baixo. E despois podemos ver isto na escala da resposta para distintas idades, para ver como vai cambiando a distribución, pois para 20 anos estamos aquí e para 80 estamos acá, non? Dando unha interpretación conxunta de ambos marcadores. Outras aplicacións que temos, este foi un caso na glicemia, un caso moi particular, e ainda que pareza extraño que haxa tantas respostas bivariadas para facer rexións, etc., sí que se van dando casos na práctica clínica. Este é un exemplo que nos elaboramos, estamos a ver se podemos publicalo, donde, por exemplo, en pediatría a interpretación conxunta da talla e peso. Talla e peso suele interpretarse mediante o IMC, que é un índice. En este caso, collemos os datos, por así decirlo, a distribución bivariada de ambas variables, e estimamos aquí unha rexión, que se vería como en azul aquí, non? Se o individuo cae fora da rexión, pois teríamos unha distribución de talla e peso impropia deses anos, por así decirlo. E aquí marcamos en unhas liñas discontinuas
os puntos de corte que nos daría o IMC. Basicamente, a rexión daríanos atípicos en toda a volta da distribución, mentres que o IMC detecta solamente pois, casos de infrapeso que estarían aquí abaixo e casos de sobrepeso que estarían arriba. E outra aplicación está feito por outro investigador, Vanai Marcos, que estuvo aquí pola mañá. Eu non lle paguei nada, fixo porque quixo. Pois tamén a sarcopenia, que ven sendo pois a forza física que hai pois, asociado ás persoas maiores, pois sempre hai unha pérdida de forza física, etc. É un predictor moi importante de mortalidade. Basicamente o que viron aquí é que a distribución bivariada pois, da forza da man, hand grip strength, frente a este outro índice, pois ten unha distribución bivariada que cambia cos anos. Por tanto, acabaron concluindo que debían ter puntos de corte distintos para distintos anos. E despois outro estudo tamén neste caso feito por nós, aplicamos isto no medio ambiente para a predicción conxunta de contaminantes que suelen emitirse á atmósfera de forma conxunta, como poden ser o S2NOx, que o paquete nos permite predicir o curso, non? Aquí irían ambos suben e despois baixan, pois nós fixamos a intentar predecir o valor conxunto destes dous contaminantes ao mesmo tempo. Como traballo futuro, como futuras extensións do paquete, por un lado vamos a traballar na inclusión de contraste de especificación para efectos de covariables, pois para saber pois, se o efecto da idade sobre a rexión é estadísticamente significativa ou non. Ligado a isto, medidas de axuste do modelo, como o BIC ou unha función de pérdida bivariada, método de selección automática de variables, e paralelización de procesos computacionalmente pesados. Non? Actualmente estamos usando librerías tipo for each ou MCLApply. Non sei se alguén ten ideas se pode paralizar en R ca GPU, ca gráfica. Non sei se tedes idea. Bueno, se tedes, facedemo saber. E finalmente, aquí vienen as referencias por se vos interesa un poquinho máis o método ou por se vos pode resultar de utilidade. Pois este Modeling Conditional Reference Regions, que está en Statistics Medicine, e este outro sobre contaminación que está en Serra. Non? E nada máis, só queda darvos as gracias e tamén agradecer pois, a financiación toda que fixo posible isto, non? Sobre todo o Instituto de Saúde de Carlos III, onde estou contratado agora, en principio, e outra serie de axudas. Vale, moitas gracias.